Espazo para pasear e pasar o tempo de lecer, pero tamén un lugar moderno e funcional. Estamos a falar da Praza de San Marcos, no Concello de Lugo, onde se veñen de instalar 3 paneis informativos máis coñecidos como MUPIs, que disporán nos próximos días de acceso gratuito a Internet. Esta actuación, que contribuirá a impulsar a promoción da nosa provincia, acometeuse con fondos do Innovate, o proxecto tecnolóxico da Deputación financiado o 70% pola Unión Europea. Esta semana comezaba a instalación dos 3 MUPIs que nos próximos días contarán con paneis expositores e cun monitor táctil con conexión Wi-Fi. Serán puntos de información nos que os veciños e visitantes poderán coñecer e consultar todo tipo de datos de interese, tanto sobre actividades como produtos autóctonos ou alternativas turísticas. Porque cas novas tecnologías tendremos que poñernos todos a modernizarnos e ao mesmo tempo tamén necesitamos que, sobre todo polos chavales e por todos, que teñan medios que chegas a esta cidade e a veces non temos siquiera, non sabes nin onde está a catedral, entonces a información canta máis mellor. Eu creo que va a quedar bien. E Lugo necesita algo que dé vida. Con esta actuación refórzase o carácter innovador e funcional do contorno do Pazo de San Marcos, que o pasado verán xa se convertiu na primeira praza da cidade en contar con Wi-Fi. Precisamente as características da conexión á rede deste punto interactivo de información son as mesmas cas da praza, é dicir, 256 K, a velocidade máxima permitida para espazos públicos con Wi-Fi. Así lo traes, te conectas y buscas lo que quieres de información. Por ejemplo, en Google. Porque así podes te conectar gratis. Está bien eso. Coas novas tecnoloxías complementase o proxecto acometido a través do Plan Urbán, co que se gañou un novo espazo para os peóns. A mí me gusta máis agora como está. Por lo menos tienes aí unos bancos o tal, pero bueno, peatonal que non pasa ningún coche ni nada. A mí gustame como queda, vese máis espaciosa e todo. O único pero que lle encontro é a casa que hai ali ao fondo, que debía de estar libre toda a plaza. La peatonal bien cuando no se meten por aquí bicicletas y demás, porque las bicicletas manda llover en La Habana, O proxecto de peonalización cun orzamento dun 1.200.000 euros tamén incluiu, entre outras melloras, a apertura dos xardíns de San Marcos, onde estes días se están a realizar traballos de poda. Parece ben que os abran ao público, sí, non sei, porque antes estaban privados, sí. Me gustan, para pasar con los niños, sobre todo en verano, está muy bien. Y con las actividades de la Diputación, de los cuentos y las obras para los niños me parece muy bien. O consumo dos MUPIs será moi reducido, tan só o equivalente ao 5% da enerxía que consume un semáforo. O primeiro centro de innovación social en Galicia, o en Lugo, inicia unha nova andaina con accións formativas dirixidas a potenciar a inserción laboral e a competitividade das pequenas e medianas empresas da provincia. A alta demanda de participación nos primeiros cursos convocados este ano levou a ampliar o número de prazas, que pasou do medio cento ás 80 actuais. Para cumprir cos seus obxectivos, o en Lugo conta cun orzamento de 1,6 millóns de euros procedentes de fondos europeos. As aulas do Centro de Innovación Social en Lugo están preparadas para acoller os alumnos dos cursos organizados nesta nova etapa que dará comezo o vindeiro luns. Esta nova etapa é unha nova etapa onde a Deputación de Lugo e o Centro de Innovación Social apostan por os cidadáns, pola innovación, pola tecnoloxía e, sobre todo, por as empresas. Os participantes no primeiro curso aprenderán a utilizar Internet na procura de emprego. Un curso orientado a desempregados, fundamentalmente, no que se van a utilizar todo tipo de aplicativos para mellorar e, sobre todo, para afondar na búsqueda de emprego a través da rede, fundamentalmente. A seguinte acción formativa vai dirixida a amosar aos empresarios da provincia a posicionar o seu negocio na rede, co fin de abrir novos mercados ás PEMES. É un curso de Community Management, fundamentalmente orientado hacia pequenas e medianas empresas. O perfil das persoas que van a asistir derivan da pequena e mediana empresa. A programación formativa do InLugo terá continuidade ao longo do ano de xeito itinerante e gratuito. Ao longo do vindeiro mes se vai a realizar, se vai a fondar nunha nova programación de cursos formativos, tanto in situ como itinerantes, vinculados, obviamente, ca innovación, ca tecnoloxía, pero, sobre todo, ca alfabetización digital. Na pasada tempada, máis de 1.300 persoas participaron de balde das actividades organizadas polo InLugo. Nesta segunda fase, a xestión do centro pasa a depender da Fundación TIC. Esa encomenda de xestión se realiza sobre unha das liñas de actuación do Innovate 2, do proxecto europeo que
que nos concedeu a Unión Europea a través de fondos FEDER. O Centro de Innovación Social en Lugo ten a súa sede na segunda planta do edificio da Escola de Imaxe e Son de Lugo. O amparo do Innovate creouse a Plataforma Provincial de Comercio Electrónico Los Produtos de Lugo, que permitiu abrir unha nova canle de comercialización a través da rede ás empresas lucenses. Unha delas é a firma vilalbesa Dispravia, dedicada á produción e comercialización de produtos de repostería desde o ano 2000. A firma aposta por un proceso de elaboración totalmente artesanal, seguindo as receitas máis tradicionais, o que fai que a súa marca comercial Corona de Andrade se posicione nas cadenas de alimentación máis importantes da zona e incluso de ámbito nacional. Innóvate, innóvate, innóvate. En Dispravia levan 11 anos apostando forte por unha elaboración totalmente artesanal, tanto no emprego de materia prima de primeira calidade como na cuidadosa forma de traballar. Sendo que a xente lles ten un certo aprecio aos produtos estos artesanales e tradicionales e todo isto, e como aquí en Villalba pois existía o roscón desde fai moito tempo, pois dai que nos dera por iniciarnos co tema do roscón. O roscón de Villalba é o seu produto estrela. O doce, empregado antigamente como pago tributo, leva azúcar, raspadura de limón, ovos caseiros e sobre todo améndoa, ingrediente por excelencia. Cerca do 40% da materia prima dele é almendra. Isto é, como vedes, almendra triturada. Remechen os ingredientes ata cadar unha masa espesa como esta e lista para moldear e decorar. É un produto que nos vai crecendo a venta dele e que estamos moi satisfeitos de como nos vai funcionando e cada vez vamos facendo máis unidades. Finalmente, hornéase a 200 grados durante 37 minutos. Pero ademais do roscón, a firma elabora outros 12 que seguen a mesma liña de produción. Mira, aquí vemos, por exemplo, tarta de almendra, que esta tarta está aínda sin poñer ya a decoración, ou sea, o que é cruz e todo eso. Despois aquí, por exemplo, aquí vemos unhas cocas de noz, por exemplo, que tamén salirán pola tarde. Nas épocas álxidas de venda, que son os meses de verán, chegan a sacar ata 7.000 doces ao día. Cada un leva o seu propio envasado, pero todos se comercializan baixo a mesma marca de Corona de Andrade. O 90% do produto que facemos aquí vendémolo a través das cadenas de alimentación que están implantadas por aquí. Hai incluso algunha que lle servimos a nivel nacional. A esta vía de comercialización engádese a online, xa que Dispravia é unha das empresas que comercializa os seus produtos a través do supermercado virtual da Deputación Los Produtos de Lugo. A figura de Isaac Díaz Pardo será recoñecida polo Pleno da Corporación Provincial a través da declaración institucional que o presidente da Deputación presentará na próxima sesión. Nela poñerase de manifesto a amplia e inigualable trayectoria do artista intelectual a prol da difusión da cultura galega no mundo, ademais de salientar o seu enorme legado artístico. Tras expresar as súas condolencias á familia polo seu pasamento, Gómez Besteiro destacou o extraordinario labor de Díaz Pardo como refundador e impulsor de Sargadelos, converténdeo a súa cerámica nun referente cultural e social. O titular do organismo provincial subliñou tamén o impulso que o histórico galeguista deu o Estatuto de Autonomía e institucións como o Seminario de Estudos de Sargadelos e o Museo de Arte Contemporáneo, entre outras. O Centro de Artesanía e Deseño continuará cos obradoiros infantil gratuitos nas tempadas vacacionais, tras o éxito acadado este Nadal. 60 nenos de entre 5 e 12 anos recibiron os seus diplomas por participar nos obradoiros sobre traxe tradicional, instrumentos musicais, moble e tapizado. A iniciativa, coa que a Deputación introduce os máis pequenos na artesanía e contribúe á conciliación familiar e laboral, terá continuidade durante o Antroido e a Semana Santa. Cool Films Galicia finalizou nun día a rodarse da súa última curtametraxe Me Fui, que se fixo íntegramente en Lugo e cun presuposto cero, algo que non afectou a gran calidade técnica e artística da que goza a produción con colaboracións como a do fotógrafo lucense César Quijada ou os seus protagonistas, os actores Beatriz Serén e Omar Amor, que dan vida a unha parella na que non acaba de fluir o amor por máis que o intentan. Por outra banda, cabe destacar tamén a participación da estudante da Escola de Imaxe Son Vanessa Bralde, que porá a voz en off a narración de que é a segunda entrega da triloxía Desorden, escrita polo lucense Jordi Santos e dirixida por Lluís Noriega.
A estrea está prevista para o vindeiro mes de abril. 14 praias da Mariña lucirán este verán por segundo ano o selo medioambiental ISO 14001. Isto foi posible gracias ao financiamento da Deputación que asumiu todo o proceso de auditorías exigido para renovar o certificado ambiental, aforrándolle a cada concello 7.300 euros. Os areais que lucirán o prestixioso distintivo son os mesmos da temporada pasada, Agar, Cervo e Burela, que este ano se descordan. Ambos os dous concellos perderán o distintivo se non asumen con fondos propios as auditorías. A Deputación contratará este mes as obras do primer centro público de despece de produtos cinexéticos en Galicia que se vai construir na Fonsagrada. Ata do agora só existe un privado en Ourense no Coto de Sares. O Tecor da Fonsagrada, con 43.000 hectáreas, é o máis extenso da comunidade autónoma e dos de maior superficie en España. 19 empresas optan a construción dun edificio de 500 metros cadrados que se abastecerá de enerxía fotovoltaica. A institución provincial achega 300.000 euros para financiar a obra na súa totalidade dentro da aposta por potenciar a economía e o emprego na provincia a través da caza.